Sabemos onde queremos chegar, a un país, a unha sociedade sin drogas, sin blanqueos, sin víctimas, sin toxicómanos, sin enfermos e sin competencia desleal. Sigue entrando moitísima droga por contenedores, por veleros, por mar, por terra. Hai roteiros bonitos que aprendemos nos institutos e nas enseñanzas básicas, pero hai roteiros da morte. E non se nos pode nubrar a vista. Temos que traballar máis. Estes son algúns dos obxectivos que tamén como desexos recolle o manifesto da Fundación Galega contra o Narcotráfico. A entidade celebrou hoxe o acto central para conmemorar o Día Internacional contra o Tráfico Ilícito e Abuso de Drogas en Pontevedra. Non as drogas matan. O índice de tráfico de drogas está nos rexistros máis altos da historia en España. Isto non é unha cuestión de progres e carcas, non é cuestión de dereitas e de esquerdas, non é cuestión de cores, nin de matices, como diría a gran cantautora Merchi. Isto é un problema que temos que quitar, porque é unha negra sombra, como diría unha das nosas. A Fundación contou coa Deputación de Pontevedra como aliada. O acto celebrouse ás portas do Pazo Provincial e Luís López sumouse á lectura do manifesto apelando a toda a sociedade. O consumo de drogas non é inocuo, dana desde a primeira dose, desembocando en moitas ocasións no drama da adicción, con repercusións evidentes na saúde física e mental das persoas, danos que poden ser moi severos e que esnaquizan vida. E é tempo de realizar unha aposta decidida pola prevención, como sinala Nacións Unidas neste Día Internacional. Pola prevención e pola loita contra as bandas que trafican con droga. A Fundación alerta de que actualmente hai ao redor de 500 que operan en España. Por iso reclaman máis medios para esta loita e diminuir as trabas que moitas veces se atopan as forzas e corpos de seguridade do Estado. Medios humanos e materiais, medios legais. Non se pode ter a un policía casi como un presunto, vou dicir, un presunto culpable de facer as cousas mal, como contrarias a dereito, etc. etc. Temos un sistema legal que en ocasións parece que protexe máis o delincuente que o honrado cidadán. Eso non podemos, é un luso que non nos podemos permitir, porque o resultado de permitirse eses lusos é que o crimen organizado está crecendo cada vez máis, temos máis droga nas rúas, máis violencia. Estas son algunhas das 20 medidas propostas pola Fundación para loitar contra o tráfico de drogas, medidas que presentaron ante o Congreso dos Deputados a finais do ano pasado.